eu chamo Madrián e hoxe visitamos Inglaterra. Ubicación. Inglaterra é unha das 4 nacións constituyentes do Reino Unido. O seu territorio está formado xeográficamente por parte a sur e central de Gran Bretaña, illa que comparte xunto a Escocia e Gales, e preto de 100 illas máis pequenas como as Islas Sorlingas e a illa de Wight. Límites. Inglaterra limita ao norte con Escocia e ao oeste con Gales, as dúas fronteiras terrestres, ao noroeste co mar de Irlanda, ao suroeste co mar Celta, ao leste co mar da Mancha. Inglaterra asume o 84% da poboación e o 85% do PIB do Reino Unido. Poboación. Inglaterra ten unha poboación de máis de 67 millóns de persoas. Tasas de poboación. Natalidade. A natalidade de Inglaterra en 2019 é de máis de 18.000 persoas. A mortalidade de Inglaterra en 2019 é de máis de 600.000 persoas. Datos xerais. A súa capital é Londres e o seu idioma oficial é o inglés. Actualmente, Inglaterra, que forma parte do Reino Unido, forma tamén parte da Unión Europea, pero desde 2016 están negociando a súa retirada. A data límite para retirarse é o 31 de decembro de este ano. Este movimento conócese como Movimento Brexit. As súas bandeiras. A bandeira de Inglaterra é bicolor, o sea, ten de colores vermello e branco, que é esta de aquí, pero a máis coñecida é a chamada Union Flag, que é a bandeira de todo o Reino Unido, que é esta de aquí. A moneda actual de Inglaterra é a libra. O seu primer ministro, que significa presidente actual, é Boris Johnson. Estas son as cidades importantes de Inglaterra. A súa reina actual é Isabel II. E o seu himno chamase God Save the Queen. Personaxes célebres. En personaxes célebres de Inglaterra temos Stephen Hawking, que é un científico bastante inteligente que, por desgracia, morreu en 2018, e tamén temos aos Beatles, que é un grupo de rock que revolucionou o mundo da música. O clima. O clima do Reino Unido é de altitude media oceánico, con veráns cálidos, invernos frescos, abundantes precipitacións durante todo o ano. Flora. A flora de Inglaterra confórmase principalmente por 5 áreas naturais: as pradeiras de montaña, as turberas, os páramos verdes, os bosques e as landas. As especies dominantes de Inglaterra son o carballo e a falla. A fauna no Reino Unido é tamén moi variado. Caracterízase coa presenza de algúns mamíferos, como raposos, coellos, cervos e outros, pero non abundan nen os reptiles nin os anfibios. Tamén as especies de aves son moi importantes, xa que en Inglaterra descubríronse 230 especies diferentes. Accidentes xeográficos. Montañas. En Inglaterra hai moitas montañas, pero eu destaquei o Slideside e o Broad Crag. Os ríos. En Inglaterra hai moitos ríos, por exemplo, o Great Ouse ou o Avon. Comidas típicas. A comida máis típica de Inglaterra é o fish and chips, que significa pescado e patatas fritas. Tamén en Inglaterra hai outra comida moi típica, que son os scones, que son panecillos recheos de nata, mermelada e outras variedades. Deportes típicos. Un dos deportes típicos de Inglaterra é o tenis. E o máis importante é o fútbol europeo, que de feito en Inglaterra inventouse o fútbol europeo. E agora coller ben as cámaras porque tocan os monumentos. O monumento máis famoso de Inglaterra é o Big Ben, que é o reloj máis grande do mundo. En Inglaterra tamén hai un monumento moi famoso que é o Stonehenge, que son columnas feitas de pedra. Festas e tradicións.
O Día dos Santos Inocentes é unha festa que se celebra o 1 de abril, pero en outros países como España celébrase o 28 de decembro. O Día de San Patricio é unha festa que celébrase o 17 de marzo. E estas foron as miñas fontes de información. Gracias pola vosa atención. Eu chámome Adri e espero non haber gastado o voso tempo.